Ao final, as historias que tiñan que chegarlles acababan por coñecelas. Díxollo así Fígaro e Muriel non dubidou. De regreso a casa, deixaron unha carta máis, a que lles quedaba no centro da bicicleta. Nesta ocasión, o remitente era Matías Carril, un home encurvado polos anos e o peso das ausencias. Vivía nunha casa pequeniña, humilde e moi xeitosa. En cada recuncho, en cada detalle, víase dunha persoa sensible, un gusto exquisito. Habían libros esparxidos enriba dos andéis. Matías era coleccionista de soños, de selos, de volvoretas, de moedas, de papéis de caramelos, de tarxetas postais, lembrazadas, vidas. Quería ser pescador, mariñeiro, mais nunca chegara a salir daquel lugar, estaba atado polas raíces. De neno foi moi feliz. Amaba a tranquilidade das súas rúas despobadas, dos paseos polo monte e do aire que se facía vento e lle revolvía as ideas. Bulaba na terra e encantáballe estudar os milagres da vida por el mesmo. Observaba as estrelas no firmamento, sabía das mareas e do que lles afectaba a lúa, distinguía especies de abeliñas e non esquecía os costumes migratorios das aves. A Muriel recordáballe a súa avoa, a que tamén se lle daba ben calquera disciplina. Vaia preguntouse sabería calcetar. Creería Matías no pó de estrelas. Daríalles aos nenos leite con mel. Era unha mágoa que a avoa non estivese ali con el, encantaríalle A ver o coñecelo. remitente, Matías puxose nervioso. Pediulles que quedasen con el para abrir o sobre. Posiblemente, esa sería unha das cartas máis importantes que recibira na súa vida, e non tiña con quen compartila, vivía só. Por favor, queden comigo. Convídoos a un café. Fígaro decidiu aceptar. Sabía cando a xente pagaba a pena e aquel home tiña un corazón que non lle cogía no peito. Mais púxolle unha condición, convidar a leite. Matías non comprendeu moi ben por qué, mas aceptouno de bo grado. Os tres sentaron ao redor da mesa da cociña. Blin deitouse baixo ela, despois de degustar un chisquiño de leite nunha cunca de cerámica. Matías abriu o sobre. Ao despregarse, o papel soou seco, como se viñese de torrarse ao sol. Un día, extrañamente, a Muriel recordoulle o sal. O rapaz aguzaba os seus sentidos para non perder ningún dato daquela experiencia. No bordo superior esquerdo, un escudo que non recoñeceu. A voz do anfitrión non lle deixou imaginar máis. Escoitouse firme, aínda que crebada pola emoción. Ignacio San Martiño Estrada, vicerreitor de Investigación e Relacións Internacionais da Universidade de Canadá. Fai constar que o estudante Matías Carril Pereira, con número de pasaporte 18.224.573, que é admitido como doutorando na Simon Fraser University a partir do 1 de setembro do presente ano,
polo tempo que el estime necesario, dentro do marco do acordo bilateral existen entre devandita Universidade e o Ministerio de Desenvolvemento de Canadá, dado o interese que espertou o seu traballo sobre as medusas. A Universidade concédelle unha bolsa de estudos nas condicións que figuran en documento aparte, ao mesmo tempo que lle ofrece unha praza de profesor adxunto de zooloxía mariña para impartir os seus vastos coñecementos da materia. Agardando que as nosas condicións e propostas sexan do seu agrado, quedamos á espera da súa resposta, que desexamos que sexa afirmativa. E para que conste aos efectos oportunos, asino o presente documento en British Columbia. Matías quedou mudo. Non quixo mirar os demais papéis que ían dentro do sobre, abondada co que viña de ler. Muriel mirábao cos ollos abertos, como pratos. Non sabía como actuar. Non se atreviu nin a xirar o pescozo, ata que escoitou uns salidos. A Matías caíanlle as bágoas, rodando a modiño meixelas abaixo. Estaba emocionado e nervioso. Pasara a súa vida agradando por unha oportunidade como aquela. Fixera todos os seus estudios e distancia e aos poucos segundos lles permitía as obrigas familiares e os aforros. Escribirá aquel artigo sobre as medusas. Había algún tempo, mas non se atrevía a envialo. Ninguna publicación científica ata había uns meses. Despois diso todo fora unha voraxine de novas que o superaban. Aquela modesta publicación fora traducida a outras linguas. Apareceron revistas de impacto internacionais, chamaron para impartir varias conferencias e agora a oportunidade da súa vida.